Un camiño polos humedais do noso concello. Nesta viaxe polos humedais do noso concello atoparemos brañas en perfecto estado de conservación e zonas de pastoreo donde a pouco que se deixen de utilizar vemos como a propia natureza se autorrestaura. As brañas virxes teñen este color peculiar, un color crema. Isto é debido a que as xunqueiras que crecen dentro delas van medrando e obtendo esta cor. Aquí tamén podemos atopar pequenas turbeiras, hábitats dos máis prioritarios do mundo, que a pesar de tan só ocupar o 3% do planeta, acumulan o 30% do dióxido de carbono. Son hábitats moi favorecedores para combatir o cambio climático. Ademais dun rico patrimonio natural, tamén contamos con patrimonio arqueolóxico vencellado estes humedais, e con quilómetros e quilómetros de muro de pedra en seco, patrimonio inmaterial pola UNESCO. Aquí podemos apreciar como nos prados utilízanse pequenas drenaxes para sangrar o humedal, para que a zona non este tan encharcada e se poda realizar as labores de pastoreo. Pero tamén vemos como o carón medran as xunqueiras e ao pouco tempo van cambiando a esa cor marrón que lle dará a tonalidade color crema das brañas cando están en perfecto estado de conservación. De todas as agresións que poden sufrir os nosos humedais, a adaptación ao pastoreo é a menos agresiva de todas elas. O único que se necesita para volver a ter un estado virxen das nosas brañas sería taponar esas pequenas drenaxes. O resto o fará a propia natureza. Os humedais funcionan como esponxas. Nas épocas de choiva cargan de auga, que van liberando pouco a pouco retirándolle os metales pesados, favorecendo así a biodiversidade. O patrimonio natural está vencellado co patrimonio arqueolóxico. Fai miles de anos, na época do Desxeo, estes hábitats foron utilizados polo ser humano. A caza maior e a maior facilidade para plantar o primer cereal fixeron que se asentaran poboacións preto destes ecosistemas. Por ende, atopamos mámoas, petroglifos e moitas evidencias do poboamento do ser humano o carón dos nosos humedais. Os primeiros humedais que estudiamos, que traballamos e que solicitamos que se incluíran no inventario de humedais da Xunta de Galicia foron as brañas de Valadares. A raíz deste traballo nace a campaña Humedais para a Vida, unha campaña donde Ecoloxistas en Acción está realizando un informe técnico por cada unha das provincias, buscando aqueles hábitats prioritarios para que sexan incluídos no inventario de humedais da Xunta de Galicia.
Ata fai ben pouco só había 6 humedais nese inventario. Agora son centos os humedais que están catalogados, pero toca seguir traballando para que aqueles hábitats esponxa teñan unha figura de protección. A día de hoxe só contamos en Galicia cunha cuarta parte dos humedais que había fai 100 anos. As distintas agresións están pondo en risco estes hábitats tan prioritarios. Agora voamos para o Monte de Banzas. Ali atopamos unha gran turbeira e distintas brañas de donde nacen varios regos. Un deles discorre por Cabanamoura. O outro rego que nace neste monte baixa pola Carballeira de Devesa a Abril, uns dos reductos de bosque atlántico mellor conservados de toda Galicia. Este rego baixa por esa carballeira, formando unhas espectaculares fervenzas. Temos que ter en conta que esta auga que nace dos nosos humedais vai a parar á Rede Natura 2000, donde temos humedais costeiros como poden ser estes humedais do Esteiro do Tambre. Contamos cun rico patrimonio natural, un rico patrimonio arqueolóxico, arquitectónico. Outes, un paraíso natural que merece ter máis figuras de protección. Dende Ecoloxistas en Acción. Bueno, boas tardes a todos, gracias por vir. Esta charla queríamos facer porque desta zona de Outes é onde nace a idea de facer esta campaña que temos a nivel autonómico da campaña de humedais. Desde fai 4 ou 5 anos, xunto con Roival que está aí arriba, dedicámonos a patear humedais, víamos que non había figuras de protección nese inventario autonómico da Xunta, nos parecía todas luces insuficiente, e solicitamos desde pequenos colectivos esa inclusión nese inventario de humedais. Non tuvemos suficiente sorte e a raíz da campaña de humedales de Ecoloxistas en Acción, que fixemos un informe técnico da provincia da Coruña, un de Pontevedra, pasamos de ter 6 humedales no inventario de humedais a ter centos deles. É certo que queda moito por facer, estamos arrancando ahora a campaña de Ourense e hai algún pequeno humedal por aí nestas dúas provincias que non se incluiu, pero seguiremos traballando para facelo. Eu son de Arteixo, levo vivindo aquí en Outes 5 anos e quedei abrallado do patrimonio natural que temos aí arriba, non? Sempre que empecé a andar por aquí, empecé a falar ca xente, si se fala moito da zona literal, do Esteiro do Tambre, pero me quedei abrallado cas Brañas de Valadares e co monte de Banzas, non? É certo que temos fama neste concello de ter moito petroglifo, de ter moita mamua, pero alá arriba, a raíz dos proxectos eólicos, fixeron unhas prospeccións con arqueólogo e apareceron tamén mamuas, aparecen algún petroglifo maiores, e tamén descubrimos que había unha vinculación nese patrimonio natural con ese patrimonio arqueolóxico. Que a campaña de humedais en outras provincias atopamos un pouco o mismo, en o Campo das Santas na Estrada, en outros sitios que había esa vinculación. Por que é tan importante proteger os humedales? Cando aquí en Valadares, por exemplo, vemos como para o pastoreo é un coñazo, é nos que drenar, porque senón non se pode traballar. En Galicia non contamos con grandes acuíferos, non somos como Castela e León, senón que a auga, a maioría da auga da que nos abastecemos, queda acumulada neses humedais. E cando enchen, formanse pequenos regos e de aí van a descorrer os regos máis importantes que temos en Galicia. Entón, por moito que chover ahora, que nos parece que choveu moitísimo hasta fai uns días, si desde ahora que estamos en abril chegamos a junio e non chove, volvemos a ter outra vez un problema de sequía. Por qué? Porque esa auga acumulada vai se liberando. Como falábamos no vídeo, só contamos coa cuarta parte dos humedais que había aproximadamente en Galicia fai 100 anos. E hai, sobre todo, 3 grandes causas que están facendo que queden afectados. Un é o pastoreo, a nivel Galicia houve moito pastoreo, só que houve moito drenaxe pequeno para traballar eses humedais. Outros son as plantacións de eucalipto, estamos vendo barbaridades por toda Galicia co tema do eucalipto, e outro é o tema da minería tamén, non? No caso do eucalipto, temos aí varios frentes abertos, temos empresas que van a utilizar moitísimo eucalipto, é un árbol que se produce moitísimo e a xente está tirando a ese tipo de monocultivo. Hai unha zona como pode ser a Baña de Serra de Santa Comba, ao lado da mina de Barilongo, que originariamente era o brezal atlántico máis grande de Galicia, había un humedal de gran valor, está sin ninguna figura de protección e vemos como unhas 40 ou 50 hectáreas foron degradadas para a plantación de eucalipto.
Que diferencia entre unha degradación para un pastoreo ou para a plantación de eucalipto? Para un pastoreo métese un pequeno rejo, un pequeno burato para evacuar a auga, pero ese burato, se o tapas, esa braña, o humedal, volve a rexerar. Vémolo en Valadares, onde hai zonas de pastoreo que non se vai diariamente, non se corta erva, nacen esas xunqueiras, cambian de color, que é o que explicamos un pouco no vídeo, e volvese, digamos, ao estado máis primigenio. Que ocorre cando metemos eucalipto? Os sangrados son descomunales, métese como uns cepillóns para meter o eucalipto, e despois o eucalipto traga moitísima auga, co cual a recuperación en determinados hábitats pois vai ser casi moi difícil ou imposible de recuperar, non? Daría moitísimo traballo. A campaña ahora estamos arrancando con Ourense, empezamos na zona de Castro Caldelas, e atopamos humedales nestas dúas provincias con distintas peculiaridades. Non temos un monte, aproveitando que están aquí os compañeros de Carral, temos un monte moi coñecido na provincia da Coruña, que é o Monte Xalo, que nos chama poderosamente a atención porque ali atopamos moitísimo patrimonio arqueolóxico, moitísimo patrimonio natural, porque hai unha cantidade de brezais moi importante, e dese monte nace o río Anllóns, que vai a Ponteceso, e nace o Barcés. Que ocorre con estes ríos? Ti te vas á costa, onde está a desembocadura de Anllóns, te encontras as máximas proteccións que pode haber. Monumento Natural ao Monte das Salgueiras, tes Rede Natura, que ao final é unha zona LIC, é unha zona CEPA, un lugar de interés comunitario, é unha zona de protección de aves, pero te vas ao nacimiento do Rego, ninguna figura de protección, non? E pasa o mesmo co río Barcés. O río de Barcés é un dos ríos que abastece de auga, un base de febre, que dá de beber a toda a cidade da Coruña. Entonces, creemos que é moi importante poñer en valor eses humedais, facer informes técnicos, non un papel escrito, mandar a administración, catalógame isto, senón un biólogo, un informe técnico, que haya un sustento, digamos, profesional, poñendo en valor estes humedais. Estamos funcionando, é certo que nos gustaría que funcionara mellor, pero bueno, os tempos son os que son e toca seguir traballando. É moi importante cuidar os nosos humedais porque está en risco o máis importante que podemos ter todos, que a auga, non? Estamos vendo como comunidades autónomas na outra punta da península, como Cataluña, o están pasando moi mal. Entonces, polo feito da auga, creo que é importante. Despois, zona de Carral, hai que falar tamén ca xente, porque de aí tamén me va a Estrella Galicia, ainda que sea pola Estrella, polo menos, tirar a protexer esos humedais. Pontevedra encontramos o mismo, pero máis agraviado, porque Pontevedra sí que encontramos moitísima máis turbeira, que falábamos no vídeo dos hábitats máis prioritarios que hai, porque acumulan dióxido de carbono, non teñen acuíferos como pode ter Coruña algún pequeno. Ali tiran directamente todo humedales. De feito, a cidade de Vigo bebe do río Oitobén, que nace das turbeiras que hai en Covelo, no Suído. É certo que hai turbeiras que se incluíron nese inventario de humedales autonómico, pero son planicies que a auga lle ven tamén dos brezais que está ao redor. E os brezais, de momento, incluímos nestes informes e estamos esperando con ganas de que se protexan, non? Pola miña parte, nada máis, quería poñer en valor a zona onde vivo, poñer en valor esta campaña, que tamén os veciños daqui do Barbanza coñezades o que estamos a traballar, e nada, vos paso con dous cracks, con Ana Filgueiras, unha das antropólogas máis reputadas de Galicia, pouco máis que decir sobre ela, e Xoán Evans, que para min é compañero de ecologistas, é un exemplo do activismo na nosa zona do Barbanza con a pelea descomunal ca mina de San Fins. Moitas gracias a todos por vir. Bueno, hola, boas tardes. Moitas gracias por convidarme a estar aquí. Estou moi feliz porque o meu entorno vital son os humidais, ademais. De alguma maneira, sempre estive vinculada a eles por profesión. Porque, non sei se está moi... Desde que comecei como arqueóloga profesional, xa hai 30 anos, sempre acabei nas brañas. Non fai falta. Escoitase ben así. Sí, porque parece que... Acopla cos altavoces. Sí, pois sí, é mellor así. Finalmente ese vínculo co patrimonio arqueolóxico é moi real, efectivamente, porque todas as intervencións arqueolóxicas, tanto como estudiante como despois como profesional, parece que acabábamos nese corazón latente que son esas brañas, que eu creo precisamente que esta campaña que estades a facer é decisiva en un momento histórico e planetario, que é unha chamada de urxencia e de emerxencia para entendela e para conectar e volver a revincularnos con estes lugares de vida, porque herdamos un territorio, unha paisaxe agraria,
dos nosos antepasados, que eu sempre digo que chegou ata nós prácticamente intacta, ao século XX. Unha paisaxe que estaba ordenada, porque ahora hai ordenación do territorio, pero un pouco se desordenou o que xa estaba ordenado, en función dun coñecemento ancestral e milenario de cada ecosistema en particular, de cada lugar, a maneira de sacar o froito, de labrar e de obter o esencial, de conseguir unha autosuficiencia, todo o que se chama ahora sostenibilidade, todo eso xa estaba inventado en moito tempo, non? Entón, para min, brañas, humidais e fontes coas que estive en contacto ao longo de todos estes traballos profesionais e polas que batallei, e non houve prácticamente ninguna victoria, teño que decir, sempre as considerei, e creo que deberíamos pensar, reflexionar, que é un organismo vivo, un organismo latente, que está aí, e que para mí é como o corpo humano, porque realmente é como un sistema circulatorio de veas e de arterias, como temos no corpo, pero terrestre, na terra. Son esas veas azuis que logo, que falabas ti agora, non? Partindo dunha nascente ou dun depósito de acumulación de auga, como debe ser unha braña, se distribúe por un corpo, seguindo unos percorridos que deben ser respetados porque son percorridos vivificantes, son revitalizadores, revitalizan a terra, nos revitalizan a nós, nos purificannos. E cando, como levo estes 30 anos, non só como arqueóloga, sino sobre todo falando coa xente maior, porque me dediquei a recoller a tradición oral e a microtoponimia, porque todo isto, a microtoponimia está nos informando precisamente da vocación dos lugares e, por suposto, nos avisan onde hai auga, onde están os humidais, si teñen un carácter sagrado, si teñen un carácter sanador, si teñen un carácter mítico, sobrenatural, práctico tamén. Entón me dediquei a cartografiar e marcar nos mapas todos estes lugares, porque ao desaparecer a xente maior está visto que perdemos toda esa sabiduría acumulada, non? Entón, hai términos que son reveladores no noso idioma. Por exemplo, ao mellor, non sei, pero eu no que mirei no seu día, as levadas de auga, tanto sitio que se chama a levada ou a levada de auga, ou a golada, que ven significar que é unha levada de auga, porque eran esenciais na vida do planeta e hasta hoxe en día, é un término que só existe en galego e en portugués. Mirei en outros idiomas e non aparece en ningún. É unha levada de auga, sería a denominación usual ou común, que latinizada ou en terminoloxía erudita é acueducto, que é o mismo, acueducto, auga conducida, auga levada. O sea, estamos falando do mesmo. Entón, se atendemos a estas particularidades, por exemplo, da fala e do idioma, xa nos dan claves para entender a importancia que tiñan as levadas de auga, ou as augas levadas. Outra cousa que, cando andaba ca xente polo monte, expresións que utilizan e que son para min magníficas e preciosas, que revelan todo, é cando hai unha captación de auga, hai unha mina ou hai unha fonte, o que é o nascente. A nascente da fonte chamanlle, se ao mellor o tedes oído, o ollo da fonte. Me levan a ensinar onde está o ollo da fonte. Atender a esas denominacións é, por eso digo, revelador, xa non é necesario dicir máis, porque ten ese carácter casi humano, o ollo que ve, o ollo, o epicentro, non? Outra denominación tamén, por exemplo, na zona de Noia, que din para estas captacións de auga ou para as nascentes, son a madre da auga. Outro término que me parece moi revelador, porque se chama madre, e además é un vínculo femenino, un vínculo maternal coa terra. Nos está falando desa comunión que hai coa terra. Se utilizáramos estes términos, parece que ao falar xa un pouco bendecimos ou sacralizamos os sitios, porque utilizando estas expresións, como cando decimos onde morre o camiño. Un camiño morre, non acaba. Quero dicir, vos dades conta dese carácter que ten de entidade viva e que debíamos recuperar no léxico galego. Outra, por exemplo, cando desvían a auga dunha levada ou dunha canle ou dunha quenlla, tamén din enganar a auga, que é moi simpático. Coa naturalidade coa que se fala, non? Enganamos a auga, é dicir, a auga é sabia e a auga sabe por onde ten que ir e eu son capaz de enganala. Ou derramar unha fonte, tamén. Outras expresións, por exemplo, cando agora que as fontes están abandonadas e maltratadas, a min doeme na alma ver como están, a máis de 30 anos para aquí, ao estar
acompañando estes lugares e volver a eles, bueno, quedo espantadísima, porque eran sustentados por unas comunidades que tiñan os dereitos constitucionarios, como sabedes, e había unas obrigas de uso e mantemento, e que agora pues, todo se deriva nos concellos, nas administracións, non sei que, ninguén se fai cargo destas augas, e dicen que as fontes están abolidas, era a expresión tamén que se utiliza, non? E efectivamente, están desatendidas, están escangalladas, están con asfalto por enriba, eu teño visto fontes santas, fontes termais, augas sulfurosas, augas férreas, pero con formigón, así, enriba, ibas que fumejaba por un lado, algo así, digo, sacrilexios deste estilo, non? Entón, si temos en conta o que falamos de estas nascentes e destas brañas, que son o pálpito vital de todas estas arterias do territorio, e como alimentan os regos, que aí todo o que é logo a captación destes regos e destas fontes, para o que eu chamo enxeñería hidráulica tradicional, que todo ese saber de captar, desviar, acumular, para uso de batáns, por exemplo, que son estes artiluxios antigos onde se abatanaba a roupa, que logo derivaron en muiños. Moitos batáns antigos logo foron utilizados como muiños. Pero a toponimia nos avisa de que son batáns, porque te dice, está o batán vello, o batán de non sei onde, entón xa te informan deso. As aceñas e os muiños, por suposto. Galicia está plagada, temos miles, afortunadamente, de muiños de auga que nos alimentaron aos nosos ancestros, porque a base cerealística foi o alimento da humanidade, de todo o planeta. E para tomar ese cereal había que moelo. E onde se moía? Pois nos muiños de auga, claro. Aquí, e nos muiños de vento, que tamén existían. A enxeñería eólica non é de hoxe. Vale, de onde vai? Igual que os muiños das marés. O sea, sempre hubo enxeñería, tanto eso, marítima, fluvial, como eólica, que xa estaba presente e era utilizada cun sentido. Os muiños, eu lembrome, e además está aquí Pepe, cando fixemos os de Campolongo, ou cando fixen en Negreira por unha concentración parcelaria, madre mía, que empecé a darme conta que os muiños empezaban a ser restos arqueolóxicos e aquilo espantábame, porque hasta ese momento, e iso era no que ano sería, o 2000, o mellor, pode ser, eu tiña visto os muiños cos muiñeiros, ou con xente que aínda moera neles. De repente estaban de silvas hasta, xa tiña que ir con xente con fouces. Eu iba cun biólogo, cun compañeiro, porque tamén collíamos información medioambiental e de flora, e dicía eu, pois, daqui a nada vamos ter que inventariar os muiños como restos arqueolóxicos. E xa é unha realidade. É verdade que moitos se restauran, que tamén o quero decir, pero só se restaura o que é a edificación, o que é o muiño como construción, sin criterios nin coñecementos das captacións de augas, que é o importante. Porque hai que saber, algúns están alimentados só por fontes, de feito o muiño do Rego das Cunchas aquí, que está entre Noia e aquí Outes, era un dos que está alimentado, e además eu recollín a toponimia e o nome das familias, dos parceiros e todo, tamén xa hai moitos anos, e era increíble que fora suministrado por unha única fonte o uso destes muiños, non? Outras veces son un rego, varios regos, teño visto na zona de Almofrei, en Pontevedra, que aí era por un estudio de impacto e nunca máis fixen ningún, foi o único e o abandonei, porque non se estaban seguindo as indicacións que había que seguir, e aí eran auga levada ao alto dos montes a cada casa, que eu dixen nunca tal vin. O sea, casa con muiño particular no alto dun monte subindo unha captación desde por unha zona, un estreito, un abismo, e aquelo subía para arriba, digo, bueno, increíble, de verdad, cousas, por non falar xa logo da tipoloxía dos muiños que hai maravillosa, que aí xa daría para... Despois, sistemas de drenaxe, por exemplo, atopei en 1996, en Corrubedo, no Parque Natural, que fixen ali un traballo, aparte de ter muiños de vento, tamén ten muiños de auga, e propuxen ao parque a posibilidade de autoxestionarse con eses muiños de auga, e non foi. O sistema das colcovas, que lle chaman, que é donde desauga a braña, a lagoa neste caso, hai a lagoa da Mendo, que se chama así, e a lagoa do Carregal. Pois aí hai un sistema constructivo de colcovas, que nese caso son unhas calnes excavadas no medio da lagoa, que teñen ben 2 metros, casi metro e medio, 2 metros de ancho, e unha profundidade moi estimable,
que era para drenar a auga, palabras textuais da xente dali, para que o mar non se apodere das fincas. Porque cando, como sabedes, chegan as mareas vivas, estas que chaman aquí as cocas e en Coruña as lagarteiras, as de agosto e setembro, invadían os campos de avea, porque daquela había avea. Entón, ese era un sistema de drenaxe que permitía desaugar, e creo que se fixeron uns estudios edafolóxicos nalgún tempo, e daban cronolóxicamente polo menos do século X, é dicir, de época alto medieval, xa onde levaba aquela xente organizando aquelo. Bueno, entón, aparte desto, en canto a braña propiamente dita, quería comentarvos un caso onde aprendín, e vos falo ahora dos restos arqueolóxicos, que tamén que creo que vos interesa, porque foi para... Non, isto non era un estudio de impacto porque non fixen máis, non. Isto era unha comunidade de veciños dunha aldea e particularmente un propietario a denuncia pola construción dun cebadeiro de porcino en unha braña de altura. Entón, era o que suministraba a aldea a braña, sabían que era a parte vital de toda unha zona, e, bueno, pues había un cebadeiro ali no medio da braña, que non había mellor sitio para poñelo. Era a zona de Antas de Ulla, na zona da Galicia central, nunha estribación do Monte Farelo a entre 750 e 800 metros de altura. Estas turbeiras elevadas, supoño que vos sabedes, eu o que aprendín naquel momento, lendo artigos de biólogos que publicaran anos antes sobre estas brañas de altura, era que tiñan unha protección especial de interese comunitario porque eran reservas científicas. Según eles decía, según eles non, bueno, e me parece, hai unhas peculiares condicións edafolóxicas, que vos saberedes que hai tamén estas, e, polo tanto, teñen unhas condicións paleoambientais e conservan a paleopaisaxe, é dicir, sírvenos para facer estudios de como eran paisaxes, pois as paisaxes milenarias, pois na época dos megalitos, das mámoas, destos enterramentos funerarios que moitas veces bordean estas brañas, saber que tipo de paisaxe, porque queda ali o polen, é dicir, é unha reserva científica natural e arqueolóxica tamén, porque hai depósitos votivos de armas, de moitas cousas que vos contarei. Entón, era un hábitat de protección prioritaria, porque parece ser para a Unión Europea que a propia fragilidade destas brañas de altura estaba reducida, este traballo fixe no 2013, e quedaba o 3% da superficie terrestre. Só en Galicia e Asturias eran as reservas científicas ou as reservas destas brañas de altura. Fixádevos que a mí me parecía escandaloso. En Europa, e aquí, pois, se estaban poñendo parques eólicos e, por exemplo, poñendo un cebadeiro de porcino. Eu fixen o informe correspondente porque había neste lugar 13 estacións rupestres dentro do ámbito de protección. Estaba o propio cebadeiro, había un castro, había unha mámoa, e logo descubrín que se estaba descoberto, pero indo con un paisano, un foso dun lobo, que son estes, sabedes, estas estructuras para cazar os lobos que había desde a época medieval. Nada menos que todo iso, toda esa vida e esa morte alrededor desa braña, non? Bueno, fomos a xuicio e gañou o cebadeiro de porcino. Sí, por qué? Porque tiña un proxecto de integración paisaxística que, como dixen ali, era un enmascaramento, porque realmente consistía a reintegración, aparte de desmantelar todo o solo da braña e todo o solo xeolóxico que había naquel lugar, consistía en poñerlle un tellado verde, uralita, e unha malla que cerrara de cor verde, con vegetal, e prácticamente era pintado de verde. E ese era... Entón, bueno, foi amarga a derrota e aí xa vin que estábamos nun mundo difícil de bregar, pero, bueno, eu aprendí moitísimo deste lugar e, sobre todo, se pensamos en términos de milenios, a mámoa que estaba ali e outras que había próximas, así como outras brañas, porque esta braña estaba asociada, por suposto, a outras brañas, levaba aí eses enterramentos 6.000 anos. E logo deses 6.000 anos, no 3.000, 2.000 antes de Cristo se gravaron estas estacións rupestres. Despois estas estacións rupestres que tiñan círculos concéntricos, codiñas, tiñan cruces, son lugares de deslindes, de marcacións territoriais medievais. A súa vez, había un castro, un hábitat na Idade do Ferro, é dicir, viviu unha comunidade
desde o 900 antes de Cristo hasta posiblemente o cambio de era, en que esas persoas conviviron con eses enterramentos, con eses petroglifos e con esa braña. E aquilo continuou ali. E en 3 días se desmantela todo eso e, bueno, dis, pois, isto que temos? Que vestixios arqueolóxicos están asociados a estes lugares, como decimos? Pois, como estas eran comunidades nómadas os constructores destes túmulos funerarios, do que sabemos do que vivían por as prospeccións arqueolóxicas que facemos, porque non deixan testemunha visible de onde vivían, si onde morrían, e está claro que morrían ou querían enterrarse e monumentalizaban a morte neses lugares. Nese momento, 4.000 anos antes de Cristo, esas brañas eran lagoas. Eu teño mandado en excavacións que fixen por vías rápidas e outras infraestructuras a facultade, os laboratorios a analizar e efectivamente dan que nese momento estas turbeiras eran lagoas, non? Entón, estas comunidades que transitaban se enterraban á beira de camiños de tránsito milenarios que logo foron camiños reais ou calzadas que teñen este entorno, sempre están asociadas a brañas. Tanto no Caurel, que estudiei na montaña de Lugo, se chamaban lagúas, entón era o chao da lagúa, modorra da lagúa, sempre había unha pequena turbeira asociada, é indisociable. Entón, isto nos leva a pensar que hai un vínculo da morte con estes lugares. E tal vez porque tamén en época posterior, e xa falamos da Idade do Ferro, a comunicación co morte, estes lugares son como unha especie de umbrais ou portas ao inframundo. É dicir, a través de aí pasas para outro lado. É un lugar que te comunicas co outro lado, coa divinidade. E por eso, a nosa tradición oral, a bendita tradición oral e a nosa mitoloxía nos está avisando con esas denominacións e esas lendas que escoitamos. Pois se se chama a Eira dos Mouros, o Campo dos Mouros, ou todas estas denominacións que sabemos que teñen estas brañas, normalmente pode haber unha pedrafita, o sea, un menir. Se aparece o Campo das Arcas ou das Santas, eso é unha arca, un anta en galego, que aparece nos documentos medievais para a demarcación dos mosteiros, que van por estas santas, e cando é unha mámoa monumentalizada con unha cámara funeraria. É dicir, o que en bretón é un dolmen, que nos chamamos ahora, en galego un arca ou unha anta. Un menir, que tamén en bretón, que significa pedra dereita, pois en galego é pedrafita, pedra chantada, lapa, pedra alta, é dicir, hai un montón de toponimias relativas a estos que sabemos que se está referindo a un monumento funerario ou un monumento ceremonial, como é un menir, que a veces teñen grabados, que están en un sitio de territorio específico, son como acupuntura do territorio, e que te están avisando deses lugares. E a veces están no medio dunha braña, como na Lagoa de Antela, por exemplo, que tiña un menir. Non todos teñen 2 metros, 3 e 5 de altura, como teñen en Bretaña, norte do Portugal, ou outros países da Europa Atlántica. En Galicia hai menires de 1 metro, de metro e medio, teño só visto. E a veces están, os vexo nas fincas, porque foron utilizados cando perderon esta significación sagrada, cando non facemos caso e perdemos a atención, o respeto a estas lendas que nos están avisando destes lugares, entón xa, pois, eso eran supersticións, sempre se banaliza, se ridiculiza incluso, e acaban sendo unha pedra. Entonces, pois, ou a veces aínda emana algún poder dela, por exemplo, a Cova da Moura aí en Noia, a Tampa, levou un tal tumbalobos, e o teño visto en máis sitios, non? Se facían entre os mozos, había como unha especie de competición a ver que era capaz de levarse, pois eso, a tapa dunha mámoa, ou un menir era desplazado, e se utilizan como deslindes de fincas, se poñen nunha lareira, donde máis teño visto... Bueno, normalmente, os de Corrubedo, que aí foi unha pena porque se pudo ter estudiado e conseguir o permiso propietario, pero tampouco hubo resposta institucional, porque estaba facendo un chalé e apareceu un menir de 2 metros e pico grabado e había outros 2 máis. Eu preguntei se podía facer unha excavación arqueolóxica, ou me autorizou, pero non se fixo. Perdeuse ese contexto arqueolóxico porque era importante saber a que responden, non, estes sitios. E como vos digo, é como a acupuntura do territorio, nos están marcando uns lugares e é unha información milenaria e que está íntimamente ligada cas brañas. Outras cousas que me teño encontrado, dólmenes no medio de brañas, que tamén, o sea, antas e arcas, por
Por exemplo, na Terra Chá, tamén hai moitos anos, nos encontraban mámoas. E por que nos encontraban? Porque como é chá, a primeira maquinaria industrial que se meteu foi na Terra Chá, porque se podía meter maquinaria pesada, maquinaria agrícola, grandes tractores e tal. Entón coincidiu que nunha prospección arqueolóxica que estábamos facendo para unha concentración parcelaria tamén, acababan de arar e vías claramente naquela chá as manchas das mámoas pola diferente cor de terra. Os podemos medir e todo, e o material arqueolóxico estaba na casa dos paisanos. Claro, cando empezamos a preguntar, ali chamanse tumbos, e dicían, pois, o tumbo o do Vedro Vello, o tumbo do Pozo da Ola, como fora, e logo as olas, os machados, as mazas de combate, as teñan nas casas. Neste caso, había no medio dunha braña un tremendo túmulo, tamén, bueno, eu creo que Dombate, o famoso dolmen de Dombate, non sei cal é o seu nome natural, porque hai que se debe a Eduardo Pondal, ao poeta, non? Tamén. Normalmente teñen un nome, por exemplo, o dolmen de Axeitos é a Pedra do Mouro, o dolmen de Argalo é a Cova da Moura. Aí están esos nomes que vos digo asignados aos mouros, ás mouras, aos encantos, a ese mundo sobrenatural, eses espíritus que nos dan esa información. Bueno, pois creo que o dolmen de Dombate está no medio dunha braña que están drenando, porque creo que teñen ali un aparato dentro daquel cerre para... Entón, se están aí, están magnificando ese sentido sagrado desa braña e dese humidal, por ese lugar de comunicación co outro lado. Ademais deso, hai fosas funerarias, cistas que non deixan, porque todo isto temos que pensar que os restos arqueolóxicos que estamos vendo é o que quedou de algo que se conservou. Porque o que había en madeira, o que había en bimbio, en cestería, non hai restos, o sea, só conservamos o pétreo. Que a saber, hai que pensar todo o que levaba asociado a eses lugares, claro. Entón, por exemplo, outros enterramentos funerarios posteriores ás mámoas son as cistas, que non están monumentalizadas, é dicir, unha caixiña de pedra metida a rentes do chan que non ves en superficie. Por iso hai que facer os controles arqueolóxicos nestes entornos, porque poden aparecer restos desta época que son moi antigos, son milenarios tamén. Tamén aparecen depósitos votivos de armas. A famosa imaxe esta da espada que sale das augas de Excalibur. Nós temos unha tradición cultural indoeuropea de filiación celta, claramente, donde os depósitos nas augas, fontes santas, brañas, pozos sagrados, facíanse estes depósitos. Ademais de ofrendas de pan, que perduraron hasta os nosos días, poden aparecer armas nos ríos, como o casco que apareceu en Tui, armas de guerreiros, as lanzas das lagoas de Alcaián, poden ser de sacerdotes, de druidas, están aí nesas brañas, son depósitos, o mesmo corpo era depositado, non é que botaran ali o casco, como no Támesis, que, por certo, o Támesis é a mesma raíz que aquí o tambre, etimolóxica, digo, sino que eses propios guerreiros, esas propias élites e eses propios sacerdotes ou druidas iban ás augas. Por lo tanto, son tamén estes depósitos importantísimos porque cando se drenan ou pasan por eles polo medio unha pista ou estas barbaridades que se fan, se está alterando tamén non só o ecosistema natural, non só todo este potencial hidráulico, sino tamén esta memoria antiga e sagrada. Tamén pode haber, bueno, hai depósitos tamén de armas de cazadeiros, e estou falando xa do Paleolítico, que encontrei, por exemplo, fixemos, esa é verdad, foi cando fixeron a autovía a Tui, as Gándaras de Budiño, estuvemos ali na excavación desa autovía que ora pasamos, e eu particularmente me puxen en prospección porque quería percorrer todo, e desde atopar tumbas do século XIX, no medio da braña, con lápida de dúas nenas, hasta cistas, mámoas, bueno, estas cosas se sabían, e tamén o material do Paleolítico inferior. Por qué? Porque esa lagoa antiga tiña elevacións e estos son cazaderos naturais maravillosos para a caza maior. Desde ali son oteadeiros, outeiros, desde que podes asexar a caza, que van ali a brevar, a beber, como as breñas, son cazaderos naturais. Por iso, estes grabados rupestres de cervos, os que teño, bueno, vou dunha cousa para outra, porque eu en Rianxo, que estiven tamén mirando, os cervos que estaban grabando ali xunto á praia das Cunchas, que eu estaba facendo un control nunha casa, fixeime e era a cabeceira dunha valgada que iba a dar unha braña onde abrevaban. Ahora non, pero digo, no seu tempo, aquí, seguro, e estaban marcados por cervos nas pedras que iban á braña.
O sea, que temos tanta información prehistórica que nos está indicando de todo isto, entón aparecen bifaces e instrumentos do Paleolítico con estes cazadoiros en estas brañas tamén. Despois tamén atopamos cerámica cando aparece de poboados que puderon haber no entorno das brañas. Eran poboados de altura, como os castros, o que pasa é que o castro xa é un poboado fortificado. Pero esta xente, cando que facía, que se enterraba nestes entornos, tanto na Idade do Bronce como que se enterraban xa en Cista, como no momento no Neolítico e no Megalitismo, probablemente esos poboados se tuveran moi cerca das brañas tamén, destes enterramentos. E logo, o que vos contaba, as prácticas funerarias rituais sagradas, que teñen que ver todas, con unha grande parte cos humidais. A importancia destas brañas, destas de altura como destas, según leín eu nestes artigos, decían que eran reservas de auga, por suposto, como estades indicando, que interviñan no control hidrolóxico da zona, que protexían de acidificación e envenenamento tamén dos sistemas, que tamén o dixestes ti agora, dos sistemas doceacuícolas, sobre todo, que determinaban a supervivencia da flora e a fauna restringida a estas zonas, porque teñen fauna e flora peculiar, que son reservas cinexéticas tamén, e marcadores biolóxicos de cambio, por isto que falábamos, porque se poden sacar columnas edafolóxicas onde vemos ao longo de moito tempo como o clima foi cambiando e variando. Ahora estou me acordando de outra braña, outra lagoa maravillosa que hai en Corme, porque está máis recente, que estive no 2019 e tamén dimos unhas charlas, que estaba afectada polo eólico, a lagoa de Candelajo. Pasaba unha pista mesmo polo medio e ali falei cas percebeiras e me decían que había parrulos e aves, de feito, non moi lonxe, había un topónimo que era o tordeiro. E polo visto é por ese páxaro que é migratorio, que viña non sei de que illas e que, fíxate ti como queda nun topónimo nun lugar, o lugar onde retorna sempre un ave e te está informando, o digo para isto da ruta dos faros e todo, que esta microtoponimia te está informando de tantas cosas que é maravilloso. Bueno, e logo, finalmente, quería solo falar dos sistemas de regadío, porque tamén é outra cosa que me fui encontrándome ao longo destes traballos, porque esta experiencia agroforestal tradicional, a paisaxe agraria herdada que temos, que estaba ordenada e planificada, como digo, foi unha paisaxe de uso, efectivamente, para un uso, e esta ordenación respondía a eso, e agora estamos nun momento de abuso. Entón, pasamos casi a depredación, sin pensar nin no presente nin no futuro, eu creo. O respeto aos acuíferos, como estamos vendo, e con toda esta, na zona na que estou eu, que é Ribadulla e a zona do Monte Sacro, están entrando no viñedo industrial, as captacións de auga nas brañas e nas non brañas e en fontes e todo o que hai, que é unha cousa espectacular. E entón, estes motores de vida que son, e das aldeas, estas captacións, porque ainda temos mina de auga, mesma, a miña casa depende dunha auga captada que está nun bosque a medio kilómetro da miña casa, e que además é de Seixo, é unha maravilla, pois están ahora mismo desaparecendo. Entón, e xunto a elas toda a biodiversidade que levan aparellada, claro. Isto supón un coñecemento hidrolóxico, xeolóxico e edafolóxico milenario e alteración dese equilibrio. Esta multifuncionalidade que tiñan todos estes sistemas acaba estandarizada agora, se perde o significado e o sentido cultural, queda aniquilado, queda desvitalizado, porque, digo, como un organismo vivo, e o vínculo comunitario desaparece, porque se isto chegou ata nós foi por ese vínculo tanto particular que o hai como comunitario, con estas obrigas que vos digo de estas normas constitucionarias e hai documentos notariais. O sea, en Galicia temos documentos notariais que falan de o uso de todo isto e da regulación de todo isto e dos dereitos de todo isto.
E tamén a desaparición do patrimonio arqueolóxico, claro, de que é realmente unha hecatombe. Destes sistemas de regadío, cos que eu me atopei, ten denominacións diferentes según os lugares, non sei como xa valedes aquí, pero quería referirme ás pozas ou aos corgos, que non sei xa digo como se nesta zona de Outes como se chamades. O corgo, tanto pode ser natural, pode ser un depósito de auga natural en unha zona fixográfica do terreo, como pode ser nunha rocha, que tamén lle chamamos corgos, onde apoza a auga, e moitos teñen cualidades sagradas, que normalmente a xente pode facerse algún ceremonial, ou se atribúe a unha santa, a Santa Isabel, ou a que sea, estas pías con auga. E outras son construídas, e estas construídas me vou referir porque fai pouco fixe un estudio de unha, porque foi afectada, para a miña sorpresa, aprendín ali con o veciño que era o propietario, está na zona, estou falando da zona de Santiago, porque zona Santiago, Teo, Vedra e Boqueixón, é onde lle chaman así, corgos, ou corgas en femenino, pero moito menor. Non sei a diferencia entre corgo e corga. Porque algo será, pero non o sei. O caso é que rexistrei 80 topónimos de corgo a través de documentos medievais e da prospección do terreo, só no concello de Vedra. 5, me parece, de corga. E está totalmente o terreo a serra do Pico Sagro. Toda esa zona de captacións de auga que, en este caso, proviña duns penedos que romperon as máquinas, ali manaba auga e pastaban as vacas. E, en este caso, este corgo, este señor que era o propietario, dixo que fixo as quenllas, cando o topónimo de quenlla ali é canle, non sei que como lle chamades, entón hai a mámoa da quenlla, a quenlla grande, todo ten... Son esas canles que poden estar feitas en terra ou construídas en pedra, e desa fonte van a unha presa e desa presa vai a un corgo ou a un pozo. Esta era unha poza. Esa auga que aí acumulada se utilizaba para rego. Despois había unha sobrante que iba para uns prados e regaban o millo. Bueno, pois estes corgos estaban feitos a man, el contábame, en lugares de sustrato arxiloso, buscaban. Por qué? Porque a arxila é impermeable, impermeabiliza, non pode ser o terreo nin xabrento, nin porque aí filtra. Entón, por iso digo que é o coñecemento do territorio, donde había un sustrato arxiloso, facían a poza e despois chamaban barreábanse periódicamente. Tiñan que, con barro, o barro utilizaban para os fornos, logo facían os fornos en casa, e barreaban e parcheaban periódicamente para conservar esa impermeabilización da poza. E despois había o agüeiro, que logo pensei, os topónimos estes de agüeiro que tantas veces pensamos os agüeiros, é o burato feito no corgo por onde sae a auga e que se tapa pois con mismo barro, e aquí poñan un seixo branco, que además tiña un uso práctico, porque cando baixaban a poza poñían o pé nesa pedra, cando baixaban a limpar ou así. E logo ten un uso simbólico clarísimo relacionado con toda a simboloxía do seixo, pero, bueno, non procede aquí explicar. Cando estudio esta poza, que promovimos recuperala e tampouco se recuperou, empecé a mirar no entorno e en 1,5 km había 19 corgos. Varias pozas represas e 3 fontes. O sea, fixadevos o que... Eu estaba actuando naquela con un palista que ao mesmo tempo iba rompendo todo o entorno e estaba pensando eu. E os outros corgos, además este era relativamente pequeno, pero fun ver outros e eran corgos ovalados grandes ao pé do camiño de Santiago, pero ao pé, o sea, pasaban os peregrinos que hasta lle podían facer un bo servicio, porque van secos, porque estiven de albergueira ali tamén, fixen de hospitaleira, nun albergue de peregrinos, e veñen secos, e además foi ese ano que hubo incendios, e atravesaron, esta pobre xente peregrinos, atravesou desde, imaginadevos, desde Andalucía, e pasou por todas estas secas, e dicían, ai, Galicia, que verde, e as fontes abolidas. Digo, desde logo, viñan con bolsas de xeo dos supermercados, o sea, surrealista. E eu, sabendo todas as fontes que había ali, e os corgos a pé do camiño, porque estaban, xa digo, lindando co propio camiño. O agüeiro, o burato, estaba no camiño.
E dicía eu, os nenos me contaban as mulleres que se bañaban neses corgos, porque logo teñen esta parte lúdica, que chegaba o verán, ou nesta época, e saían da escola e todos iban pos corgos a bañarse, non? E beber os animais do monte, en fin, múltiples usos. E pensaba eu, será posible que este isto en tal estado de abandono, que se arrample con el, co esforzo que supuso a esta xente construílos, mantelos, e que foi o que deu vida ao lugar. Que pasa? Que ora hai eucaliptais, esta praga australiana, porque é verdad, moitas veces eu digo, temos para os eucaliptos hai que incidir en que é unha árbore australiana, que poucas veces se di, porque estamos tan interiorizadas que xa parecen autóctonas. É unha árbore de Australia dun continente que está desertizado e que hai incendios e que é pavoroso. E además é unha praga, igual que as acacias. Entón, poñámoslle o seu nome. Non beneficia para nada. E tamén en intervencións arqueolóxicas que temos feito, temos visto a centos e centos de metros as raíces dun eucalipto en brañas, en tuberías, pero chupando. Temos visto en pouco tempo como desecan brañas pola proximidade de eucaliptais. O sea, é un tema serio. Entón, bueno, non sei se serve para un pouco crear conciencia, que creo que é o que fai falta, que vos xa tedes, conciencia haina, pero un pouco facer un recordatorio de que nós tamén seremos pasado, non somos os últimos, e que hasta aquí chegou un territorio, e Galicia, que é en si mesmo un país de sol poniente, por eso temos un santuario de fin de mundo como é Santiago de Compostela, e un fin de mundo que é Fisterra, nese mar. Aquí se practica a hospitalidade sagrada, por eso ven toda Europa desde, polo menos, época medieval, pero xa son caminos milenarios que existían antigamente e que pasan por estes ecosistemas, por estas brañas, que viron pensar centos de almas, que hai milladoiros nestas brañas, anunciando santuarios. Es que é tan rico e diverso. Todo, pozos de neve nas montañas, é verdad, onde se acumulaba neve. O sea, todo o que sustentou durante milenios a humanidade, e xa digo, e logo as captacións de auga, as aldeas, o cereal, para facer o cereal, que se pensamos con esta conciencia, tal vez podamos facer unha especie de redención e empezarnos a preocupar seriamente por regular e involucrarnos na protección destes humidais e das fontes, revitalizar, porque es volver a darlles vida, e cuidar as fontes e os lavadoiros asociados, que eran outros centros, outros lugares, os ríos de lavar. Aí eu fui lavandeira, lavaba a miña nai nun río de lavar, e é un espacio feminino, terapéutico, magnífico, que leva implícita outra cultura tamén, que é a do canto, tantas cousas. Entón, como vemos, é todo un sistema interconectado. Coñecendo esta realidade cultural, natural e persoal, pois creo que temos argumentos de sobra para levar a razón e defender a capa e espada, que se di, estes lugares. E nada máis. Moitas gracias por atender. Que me tocou. Pois nada, dentro o vídeo. Eu sou Xoán, xa que me presentara, síntome na casa porque Monte Escola tamén somos parceiros co Consello de Outes do proxecto Renatur, de renaturalización do tramo urbano do río Tins, e precisamente este proxecto é un sitio, é a primeira vez de feito na que Monte Escola, que é a entidade que represento hoxe, podemos poñer en práctica algunhas cousas que tamén xa vimos facendo desde fai algúns anos a pequena escala, onde non somos, que é Froxán, en Lousame, e polo que me toca tamén son secretario da Comunidade de Montes, onde vos vou a falar dunha experiencia que é polo que me trouxo Robert, de restauración dunha braña que estivera degradada, que estaba bastante degradada, vendo o vídeo que nos puxerades ao principio, claro, a min dame moita envexa, teño ciúme
de humedais, de zonas húmedas e turceiras, como as que víamos por aí por Valadares e demais, a que temos en Froxán, a parte que estaba degradada, é moito máis pequeniña, unha braña de apenas 1 hectárea, e mesmo así é a que temos, entón é da que temos nos responsabilidade de tomar conta dela, non? Entón é do que vos vou falar, de como, en que estado estaba esa braña, esa turfeira que se chama Campo de Lamas, e que levamos feito pois, desde 2018, que é cando comezamos a intervir. Ese é Froxán, vale, isto é para situarvos, vou dicir onde está, moita xente que sodes aquí de outros coñeceredes Lousame, máis ou menos tal, está arriba das minas de San Fins, esta é a aldea, somos 6 casas, 6 comuneiros, aí vedes unha ladeira, non? Subindo esa ladeira hai unha parte alta do monte que é onde está Campo de Lamas. Seguinte, vamos ir vendo, vou situar, non sei se será mellor o PowerPoint, pero bueno, aí é un pouco a situación. Seguinte. Vale, entón aquí temos, pódeme levantar, non? Eu casi me aparto porque... Temos Campo de Lamas, Froxán, o río San Fins, que vai dar moi perto de Noia xa ao río Traba, vale, así xa nos situamos, non? E isto é un pouco que falabas ti antes, non, Robert, da relación entre esas cabeceiras de cunca, non, que non están técnicamente en espacios protegidos, con espazos que sí que teñen esas figuras de protección, como é o esteiro do Tambre. Seguinte. Isto é un plano do que sería a superficie originaria de Campo de Lamas antes de estar degradada. Esta ortofoto debe ser de 2017, é un pouco o estado no que estaba cando nos decidimos comezar a traballar aí. Entón vedes que a maior parte xa estaba con eso basicamente é eucalipto. Bueno, era eucalipto, é eucalipto no momento desa imaxe. Seguinte. E aquí quería vos mostrar, esta é unha zona dependente, vale, unha zona granítica, a aldea estaría onde pon aí firma electrónica, máis ou menos, ves tamén unha pequena canle que é o Rejo da Abelleira, que é o que baixa por aí, vai cara a aldea. Entón, na parte alta do monte, está unha zona como de chaira, realmente é un alveolo, que se chama, e nese alveolo, alimentado por varias fontes que están por volta do que sería a delimitación de Campo de Lamas, son os que alimentaron ao longo dos últimos 3.000 anos esa pequena cunca granítica onde se iba mantendo húmida e facendo ese proceso de xeración de turba, non? Nós non sabíamos que era unha turfeira, cando nos comezamos a traballar na restauración, fixose un estudo edafolóxico que efectivamente ten un metro de turba, non? Entón, ou algo máis, incluso, eso danos eses 3.000 anos máis ou menos, como falaba Ana, de testigo, lo que leva pasando aí todo este tempo. Seguinte. Entón, no momento en que nos comezamos a intervir, quedaba moi pouco dos hábitats digamos propios destas zonas húmidas, como pode ser o queirugal húmido, que falaba antes Robert, é un queirugal que ademais se caracteriza por 2 especies de carroucha, que son a Erica ciliaris e a Erica tetralis. Tiñamos están estas 2 especies aí, só que representando manchas moi pequenas. Estas manchas, estamos falando de poucos metros cuadrados, non de hectáreas, non, comparado con algunhas das que víamos antes. Os prados con molinea, que é onde ven a palabra molime, e é unha herbácea que é problemática porque, en parte, sinala a degradación do hábitat original de brezal húmido, e, de feito, na parte externa, que aquí está marcado con a cor lilás, é o brezal toxeira seco, que é común nas zonas circundantes a unha zona húmida, só que neste caso tamén se derivaba da propia degradación. Vale, seguimos. Próxima.
Vale, entón aquí quero vos explicar o que pasou nos últimos 70 anos en Campo de Lamas. Vedes, non, as datas, conseguides ler as datas, non? Desde o ano 46, entón, vedes, vese máis ou menos, non? A degradación, pero o que vos quero chamar a atención é o ano 1973, a principios dos 70, os servicios forestais aínda non se clasificaran os montes veciñais, deciden facer unha canle de drenaxe. É unha canle de drenaxe que tiña como uns 40, 50 metros, bueno, tiña varias partes, aí faise a primeira canle de drenaxe. Aquí non se ve, pero vai se ver nunha imaxe seguinte, na do ano 56 xa se ve a cuadrícula de plantacións de piñeiro, feita na reforestación polo Estado, polo Patrimonio Forestal do Estado. Aí xa se ve a drenaxe, e esta drenaxe foi o gran golpe, o que comezou a degradación acelerada de Campo de Lamas, porque cando a unha turbeira se lle quita a auga, comeza a degradarse, comeza a liberar ese carbono que viña acumulando durante miles de anos, e comeza a perder as súas características, non? Canto máis se drena e máis se degrada, e é un proceso que leva ao seu colapso, non? Entón, a principios dos 90, esa canle de drenaxe esténdese, cando ainda o monte estaba conveniado ca administración, vedes que prácticamente vai regredindo ata a súa mínima expresión na imaxe de 2014, e no ano 2006 hai un gran lume, non? É esta imaxe que vedes aí abaixo, vedes perfectamente a canle de drenaxe, e a partir de aí, nada, a turbeira era esa expresión mínima que vedes aí na imaxe de 2014. Seguinte. Este é o voo americano, entón isto é a finais dos anos 50, vedes aí a cuadrícula de Pinus radiata, da plantación feita polo Patrimonio Forestal do Estado, e vedes que esa plantación fracasou en Campo de Lamas, porque a diferencia dos eucaliptais que hoxe están proliferando, o piñeiro non conseguía sobrevivir as condicións digamos deste tipo de solos, non? O resto do monte está xa cheo. Esta plantación tivo outro problema, que é outro dos grandes problemas para a conservación deste tipo de hábitats. Falaba antes Robert, o problema da gandeiría. A gandeiría realmente non é un problema, de feito, sen pastoreo, os hábitats das turbeiras e destas zonas húmidas non se pode conservar, desaparece, e é por un motivo moi básico, porque ao largo de millares de anos este tipo de hábitats, e falo das zonas que teñen, por exemplo, no Queirugal Atlántico húmido, as ericas ciliaris e tetralis, é un equilibrio moi inestable na que é necesario un pastoreo que naturalmente se producía por eses corzos, por digamos, grandes herbívoros salvaxes, que un pouco ten que ver, non? Con este feito de que as turbeiras eran unha zona privilexiada para a caza, e que isto desaparece, non? E que isto ao longo dos séculos viuse complementado ou suplementado ou sustituído polo pastoreo, non? No noso caso de Froxán, o pastoreo había como unhas 300 cabezas entre bestas, vacas, cabras, ovellas no monte, ata finais dos anos 30, ata o ano 40, no que se proíbe e ese sistema colapsa, non? Porque entra o Patrimonio Forestal do Estado e a xente tense que desfacer de todo o gando, só queda unha porcentaxe moi pequeniña, e iso fai que as plantacións e que a desaparición do gando, nin salvaxe nin doméstico, eses hábitats tamén van regredindo ata a súa expresión mínima. Seguimos. Isto é a canle que vos dicía antes, seguimos. Isto é despois do lume de 2006. Quero vos enseñar un sitio, non se ve nesta, non se ve, nada, quería vos ensinar, máis ou menos aquí, hai unha enorme laxa que se chama a laxe da Pedra Vixía, e entón aí seguramente Ana poderá explicar mellor digamos, esa toponimia e o que significa en relación aos usos de que estas zonas tiveron durante moitísimos tempo, probablemente miles de anos. Seguimos. Vale, entón, patrimonio. Temos algo moi especial no noso monte tamén, que ten unha conexión íntima con estes espazos, que nós chamamos un curro, realmente non sabemos o que é, porque
é un valo de pedra que aquí máis ou menos podedes intuir nesta imaxe que é do ano 2008, despois dese lume, non vedela, esta é a parte, ten, digamos, como dúas zonas, dous cercados, este é o máis pequeno que está por volta de Campo de Lamas, hai outro maior que casi ten 1 kilómetro de perímetro e que tamén ten outra fonte que se chama a fonte do Ramo Curvo na outra extrema, e que só descubrimos que isto existía a partir de ver a ortofoto. Entón, isto tamén nos dá moito, e cando falábamos cos veciños máis vellos, un morreu fai, nada, o ano pasado, con 100 anos, ninguén sabía nada disto. Entón, isto é evidentemente moi antigo, máis antigo da tradición oral, porque non temos ninguna tradición oral na aldea sobre este curro posible hipotético, que xa digo, necesariamente ten relación con estas zonas húmidas, tanto con Campo de Lamas como con a fonte de Ramo Curvo, porque están dentro claramente, intencionalmente dentro do perímetro. Pasamos, aquí vedes na seguinte, nada, non se ve moi ben, pero isto é o que queda deses valos de pedra seca, como da que tamén falaba antes Robert, que é realmente moi extenso. Ainda non, tal vez Ana algún día nos dá algunha idea de que puido ser isto, mas, en fin, só para facer esa ligazón tamén co patrimonio cultural. Seguimos? Ben, entón, con esta situación de partida, realmente a partir de 2017 comezamos a darlle voltas a idea de como restaurar Campo de Lamas. Fixemos un documento, a colaboración de moita xente desinteresada, que é un plan de xestión de Campo de Lamas, na que un pouco deseñábamos cales eran os pasos que íbamos a seguir. Ese plan de xestión está público, está en internet, e de feito foi parte dunha guía de experiencias piloto en xestionar este tipo de espaços no contexto do cambio climático, non? Entón, podedes encontrar. Entón, antes de comezar, fixemos este documento ca axuda de biólogos, de dafólogos, que nos axudaron un pouco a deseñar que é o que íbamos a facer, non? Para non facer máis mal do que ven. Entón, isto é unha das primeiras intervencións en 2018, na que, basicamente, empezamos a retirar todo ese eucalipto que había na orla, digamos, da turbeira, traballo manual, esencialmente. Seguimos. Aquí vedes as tres fontes que alimentan o que é Campo de Lamas, vedes a canle de drenaxe construída nos anos 70, e un pouco o noso plan. O noso plan era tapar esa canle de drenaxe e, en principio, bloquear, digamos, a saída que tiña, porque se abrira unha saída rebaixando, digamos, o monte para que a turbeira drenada polo rego da Velleira por aí abaixo, por onde vedes que continúa esa liña amarela. Seguimos. Entón, esta era a parte tamén previa, non? Falábamos da importancia do pastoreo. Este é Federico axudándonos a comer a molinea, non? Que é esta erva que, cando unha braña está degradada, compite cas ericas, que é o que vedes aí polo medio, digamos, copando o espacio que debería ter, non? Entón, aquí Federico foi un aliado importante tamén en ir controlando a molinea e gañando máis espacio para as carrouchas, para o queirugal. Seguimos. E aquí xa, palabras maiores, 2020, 20 camións nos levou de material por fortuna, cando chegamos a un acordo con alguén que estaba facendo nun sitio unha piscina, creo que en Tarajoño, o Rialxo, por aí, entón chegamos a un acordo de que pagábamos os portes a medias, así trouxemos material co que tapar todo eso, non? Foi tremendo a cantidad de material que levou, porque era a canle de drenaxe tiña máis de 2 metros de profundidade, que ten sentido, porque a turbeira ten no mínimo 1 metro, en algúns sitios máis de casi 1,5 metros. O primeiro paso foi traer todo ese material para poder tapar. Pasamos. Aquí estamos, digamos, repartindo material en todas esas canles de drenaxe. Seguimos. E aquí, dicirvos, isto é xusto cando se fixera, principios de 2020, non era a mellor época para andar por aí fora, pero, en fin, aí non molestamos a ninguén. Aquí non se aprecia moi ben, xusto se acabara de facer a
de completar esa, de tapar a canle, e plantamos xa de inmediato, que plantamos daquela, xusto onde estaba a canle, para un pouco estabilizar a zona na que se estivera movendo a terra, algúns algueiros, en fin, especies de zonas húmidas, e 3 ou 4 meses despois, en agosto, este é o aspecto que tiña. O sea, a recuperación a partir do momento na que se recupera en fin, a hidroloxía propia do terreno foi absolutamente fantástica, non? Comezamos a ver a regresión na orla dese queirugal e toxeiras secas, e comezamos a ver como a molinea tamén iba retrocedendo, como o queirugal pois iba asumindo eses espazos, tamén como a lámina de auga pasaba a ser, o sea, pasou a estar encharcado todo o ano, e antes só estaría encharcado pois, nestes momentos de máis chuvia, e é espectacular. Eu convido-vos a ir, de feito temos tamén ali un pequeno panel interpretativo que vos vou mostrar e vedes o cambio. Entón, mesmo no mes de agosto, nun ano seco, si continúa tendo auga, non? Que máis? Non sei, pasamos. Vale, entón, non contentos con isto, o ano seguinte seguimos barrenando cunha idea que era nese Rejo da Abelleira, aí arriba é Campo de Lamas, este é, digamos, o rejo que vai baixando, e era unha zona, pois, con, sobre todo, piñeira, o Calita era unha zona cardera completamente en 2006, despois daquele grande incendio, e aquí pensamos nunha intervención que axudara a facer algo que é moi importante, que é, ao final, en terrenos como este, que é granítico, de ladeira, onde a pouca auga que se acumula está en fracturas moi superficiais, as turfeiras son fundamentais para regular o réxime hidrolóxico e particularmente nesa ladeira que hai deste lado de Campo de Lamas é onde nós temos as nosas fontes, onde sacamos a traída de auga viciñal, e é unha traída que en anos pasados de seca se estaba comezando a resentir. Estábamos vendo como en anos no que había períodos de seca moi prolongados, comezábamos a ter pouco caudal. Entón, restaurar, un dos motivos para restaurar esta turbeira, Campo de Lamas, non era só en termos de conservación de biodiversidade, de recuperación dun sitio que é importante tamén para nós, en termos de identidade da comunidade, tamén, digamos, como estas zonas húmidas son moi importantes para crear discontinuidades, para crear un mosaico que axude a parar lumes, no caso de que veñan, pero tamén, sobre todo, porque é moi importante en termos dos servicios ecosistémicos que proporciona, neste caso, a través desa regulación hídrica. En períodos de torrenciais, antes a auga de toda esta zona alta da montaña iría parar aí, pero pola canle de drenaxe automáticamente sairía, retiríase aí durante moi pouco tempo, e teríamos episodios torrenciais no que o Rejo da Abelleira iría cheo de auga e outros moitos tempos no que non levaría absolutamente nada. Desde que se fixo esta restauración, o Rejo da Abelleira leva casi sempre auga, algo de auga. E, seguinte, tuvemos a idea de intentar reter esa auga no monte canto máis tempo mellor. Isto para sonar así moi pedante, diríamos slow water, non? Auga lenta que ten sentido tamén con algúns aproveitamentos tradicionais. En este caso o que fixemos foi nesa parte alta, vedes que casi non hai solo, prácticamente está na laxe, fomos facendo unha serie de pozas sucesivas para que a auga se fora acumulando, infiltrándose lateralmente e así tamén axudarnos nesa zona que estaba moi degradada do Rejo da Abelleira, pois ir recuperando un hábitat para anfibios, ir un pouco xerando non realmente un bosque de ribeira, porque o Rejo non ten caudal para tanto, pero si outro tipo de especies. Seguimos, e algo que funcionou. Isto é xusto despois de uns meses despois de telo feito, e hoxe esta zona é totalmente verde, as pozas siguen aí e non teñen ningún mantemento, non? E algúns anfibios xa van aparecendo tamén. Seguimos. Depois tamén está a parte de sensibilización, non? Entón, aquí fixemos un painel que podedes ver ali, se algún día vos dá por visitalo, vedes o
un pouco o que significa unha turbeira, a importancia que ten en termos de carbono, en termos das especies que acolle, do traballo que dá restauralas. Tamén cortamos unha pista que fora unha pista forestal que xusto atravesaba Campo de Lamas, foi cortada nos dous lados para impedir o tráfico, ainda que despois ao final do inverno xa non iba a ser posible porque unha parte quedaba totalmente asulagada, mas cortámola. Que máis? A verdade acabei aquí, creo. A parte de educación ambiental, non? Tamén é un sitio que nos gusta moito levar á xente. Non, era a seguinte, non? E nos gusta mostrar o que temos. Esta foto xa debe ter 3 anos, tal vez, 4 anos máis. Vedes aquí as moreas de eucalipto, non? Por aquí. Hoxe xa quitamos moitísimo máis arborado da orla, da parte externa. Nada, eu convido, como está ao lado, estades a 20 minutos de Campo de Lamas, pois a vir a ver o que é. Un pouco as tarefas pendentes que temos é agora tentar reintroducir algunhas das especies que tiñan que estar e que seguramente estiveron e xa non están. Neso andamos tamén traballando. Entón, nada, paro por aquí, porque o mellor queredes facer algo de debate, e así... nada. Bueno, non sei se tedes dúbidas, consultas ou algo que preguntar, ou queredes aproveitar a ocasión. Antes esquecime dun dato, ahora que temos aquí a compañeiros de batalla con esta mágoa eólica que está acontecendo en Galicia. A campaña de humedais, aparte de facer 2 informes técnicos para 2 provincias, podemos, digamos, de acordo todos, ven aparellada tamén de outros informes técnicos para proxectos eólicos que iban a afectar precisamente este tipo de hábitats. Un deles, xa que estamos aquí en Outes, foron, aparte do informe da campaña de Coruña, que estaba o Monte de Bazas, que vistedes no vídeo, tamén fixemos un informe técnico, aparte de outros parques, polo Parque Eólico de Balta. A día de hoxe, ese parque eólico está paralizado no Tribunal Superior de Justicia de Galicia, e a situación dos 8 parques eólicos que había tramitado de Outes, a día de hoxe non se vai construir en principio ningún parque. Vamos a dar en breves, me imagino que en cuestión de 15 días ou mes, unha charla, sobre todo polo tema eólico no noso concello, porque creo que a ocasión vale a pena. O medo era grande, porque na zona de Baladares, onde están todas estas brañas, había 4 parques eólicos en riba destes humedais. Nada, nos congratula que estes parques de momento non vayan adiante e que podamos conservar o noso patrimonio natural. Se tedes preguntas, aquí estamos a vosa disposición. É domingo, fai bo día. Bueno, pois acabamos aquí e esperemos poder repetir con máis humedais no inventario e con máis humedais restaurados. Gracias a todos por vir. Gracias a vos. Seguro que non queren preguntar nada. O mellor tedes vergoña e votamos nos así, o mellor sí que... Ves, eu xa vou a decir. Sí. Pois nós tiñamos unha idea moi bonita que era instalar piezómetros na parte arriba e tamén caudalímetros onde se colle agua. Que pasa? Entón propuxémoslle á Universidade de Santiago, que algún investigador que por ánimo propio, non por ningún proxecto, se animou a axudarnos, propuxéramoslle tentar facer un seguimento da situación previa e como iso influiu despois no final. E realmente era moi interesante porque hai moi poucos casos de restauración de brañas. Hai moitos casos de destrucción de brañas e de zonas húmidas, ao contrario, non tanto. É bastante raro, realmente. E entón, era algo interesante para estudar, pasa que non tiñan medios, tiñan pouco tempo, e nós tamén hai que dicir que non tiñamos paciencia, porque ele dicía, no, pero esperade, pedimos un proxecto, non sei que, nos queríamos facer xa, non estábamos cheos de ter esa situación. Nos notamos que sí, que pasa? Que non temos datos para demostrarlo, digamos, pode ser unha percepción anecdótica,
O que si vemos é que algunhas das aldeas de por volta sí que están tendo problemas co seu abastecimento de auga, sí que están tendo que reaprofundar as captacións e nós de momento non temos ningún problema. Pode ser o medio de agosto e totalmente unha seca brutal e estamos tendo moita auga, temos esa sorte. Ata que punto ten que ver ca actuación ou non, pois nunca o vamos a poder demostrar, mas desde logo sí que é esa realidade. Non? A parte diso, tamén é certo que estamos a facer moito máis traballo de eliminar eucalipto, de quitar a acacia xa prácticamente non temos nada, eucalipto quitáronse 30 hectáreas desde 2016, e tamén se nota. Non? Entón, pois é un cúmulo de traballo que vai redundando pois, en moitas cousas, entre elas a calidade e a cantidade de auga que temos. Mira unha cousa, unha plantación de eucaliptos que xa estea consolidada, que xa leva moito tempo, é posible unha recuperación total da branca? Eu realmente non o sei. Supoño que sí, quer decir, total depende ao final o que estamos dicindo. As brañas, dicíamos, ou unha turbeira en concreto, non? Porque ao final, a veces misturamos conceptos, é carbono acumulado durante millares de anos. Unha braña degradada, unha turbeira degradada, o que fai é non capturar, non reter, senón que liberar carbono de miles de anos de acumulación. Entón, no momento que se drena unha turbeira, que deixa de ser unha turbeira activa e pasa a ser unha turbeira que solta carbono, ese carbono non pasa á atmósfera e non se contabiliza. Non? Entón, nese sentido, obviamente, canto máis se degrada, máis longo é o período de degradación e máis carbono libera de volta á atmósfera, pois, iso é irrecuperable, non? Outra cousa é que, digamos, se as condicións morfolóxicas non cambiaron dunha forma abrumadora, pois, aínda que haxa unha plantación, pois, non é imposible, non? Destoconar, recuperar a morfoloxía, recuperar un pouco a hidroloxía, o funcionamento hidrolóxico da zona e pode volver a ser unha turbeira activa, ainda que no seu día pois, estuvera moi degradada. Non é que haxa mellor necesariamente un punto de non retorno, excepto polo que se libera, porque o carbono que libera unha turbeira pois, vai alá e poden ser miles de anos. No noso caso era moi pequena, é unha hectárea, pero estamos falando de, por exemplo, a braña da serra que mostraba antes Robert nun dos vídeos, pois son 60 ou máis hectáreas, non? Das cuales unha grande parte pois, está totalmente destruída. E aí, en fin. Sí, na Braña da Serra nos calculamos que nada, que chegaba casi a 200 hectáreas no estadio primigenio, sí. E agora quedará a mitad. Bueno, ti bichos como estaba todo as drenaxes que leva, hai unhas drenaxes que casi che colle un coche dentro. Bueno, deixando, porque ali fixose concentración parcelaria, despois traficouse con eses terrenos, en fin, é algo que nunca tiña que ter pasado, non? Fixose unha rede de drenaxe bestial de dúcias de kilómetros, entón, claro, é outra escala, non? De todas formas, a pesar da escala, o que mostra o caso de Campo de Lamas é que é posible, quer dizer, foi posible que o fixéramos nós, que é unha comunidade minúscula, entón, obviamente, con outro tipo de medios e outro tipo de... Non, sí que se pode facer eu estou seguro de que se poden restaurar estes hábitats a escalas moito maiores, non? Nada o impide. Non lembro ao principio se realmente falaste sobre esta zona, supoño que é unha zona privada, non? É un monte veciñal. É un monte veciñal. Sí. O sea que por as administracións non hai ningún tipo de axuda, nin de... Bueno, ni tampouco lla pedimos, pero... Pero eles non teñen ningún tipo de... O que estabas falando, de que as calles non se restauran. Sí. Sí, a ver, hai un caso interesante, houve un proxecto que acabou o ano pasado no Xistral, o Xistral que falábamos antes, era un dos sistemas de turbeiras máis importantes de Europa, senón o máis importante de Europa, que foi totalmente aniquilado en grandes zonas con toda a disrupción que supuxa, non tanto os eólicos, senón as pistas que se abriron e que obviamente cambia toda a hidroloxía, non? E logo dai extracción de turba para as macetas, o que se fai eso das macetas, non sabes, a tontería esa de
Ali estás extraendo, hoxe, en Rede Natura 2000, estás extraendo turba, destruindo activamente turbeiras para facer o, como lle chama? O demonio, non sei como lle chama, non cho venden como turba, pero literalmente é turba, non? Os sacos que se compran de terra, non? Houve un proxecto moi bonito que chamouse Life in Common Land, estaba a Universidade da Coruña e as comunidades de montes. E precisamente era un proxecto que traballou bastante para recuperar, sobre todo eliminando plantacións, e tamén, que é chave, por iso digo que é chave, mantendo o pastoreo tradicional, tanto de vacas como de bestas, que é fundamental, porque senón estes hábitats desaparecen igualmente, porque necesitan esa presión de herbívoros para manter esas especies. O malo é se fan drenaxes e tal, pero, bueno, no Treito, en Aldarís, que é a comunidade contigua a nosa, hai unha braña que lle dá 1000 voltas á nosa e, efectivamente, un dos motivos polos cal, a pesar de ter moitas presións, esa turbeira se mantén é porque hai gando no monte. Hai vacas e hai bestas, e ás veces están enterradas hasta aquí, pero elas van e é fundamental, porque senón non desaparecerían, en fin, toda a biodiversidade asociada. E eu xa que tal, se tedes apuro, ido, pero Ana, que pensas que son as pedras estas que temos en Froxán, porque nos tennos intrigado e non... O muro, dices? Sí, sí. Non hai memoria oral? Non hai. E hai moita memoria oral na comunidade, pero non hai. Sí, pero deso non. Non hai, nin documental tampouco. Nin documental. Non. Pois entón, é claro que unha estrutura, porque a memoria, mira, a min pasoume, por exemplo, en Samos, dicen que a memoria, bueno, claro que é selectiva, hai en función da tradición colectiva hai aportacións individuais e van enriquecendo un discurso, pero dicían non vai alá de 200 anos. O que me dicía un máis extraño, bueno. Pois resulta que, facendo unha excavación en unha zona de augas soterradas que se chamaba Augas Santas da Virtud Divina, mira ti, veu un vello ali con unha guita e nos dixo a que profundidade hai auga quente na zona da montaña de Lugo. E o lugar, unha señora maior contoume o que ali pasara. Dixo, aquí antigamente facíanse uns baños, non sei que, pero veu un exército do mosteiro e mandou atuar e a terraplenar. Además, lembro-me porque utilizou estes mesmos palabras. Non estamos nos isto te estou falando en 1988, xa cho veo. Estábamos no mosteiro porque dormíamos ali e había o padre arciveiro que tiña todo na cabeza e lle comento o nome do sitio e dixo, sí, hai un documento aquí, o trai ano 1314, imagínate, e o que contaba a señora estaba escrito e con esas palabras. A señora non o lera, claro, está claro. Atuar e a terraplenar e fora o mosteiro que deu unha orden porque aquelo iban a darse baños. Entón, tal. E dixen, carallo, pois aí xa hai 800 anos de memoria, casi nada. Entón, quero dicir que hai memorias que isto va moi... Pero cando é unha estructura, non lle teñen un nome. Non, porque non se sabía que existía. Isto foi milagro da ortofoto. Non. Foi despois do incendio. E asoma superficialmente. Sí. Como máximo 30 centímetros ou 40, máximo. Onde máis. Noutros sitios nin eso. E son como 5 hectáreas. Entón é unha zona moi grande. Esa é a zona pequena, porque hai unha zona que ainda é máis grande. Entón, claro, non sabemos se era para manter gado dentro, se para manter eso non ten sentido, porque é moitísimo. Se fora un curro, habería memoria de que fora un curro, Sí, eu creo que sí, hasta en época medieval, porque a caza do lobo estaba regulada, coas comunidades, e iso queda na memoria. O mellor é algo prehistórico, porque non se coñecen, ás veces temos visto gabias de terrapedras, por exemplo, de limitacións da idade do bronce, moi antigas, de terreos, ese é un humidal, en unha turbeira. Como te digo, como son lugares que forman parte a veces de paisaxes sagradas, que nos ahora mismo non é sagrada ni nada, é de pasto ou do que seña, pero que sí pudo ter habido ceremoniais e que depósitos votivos, a saber, e son estructuras, tamén aparecen en Inglaterra e en outros sitios, sabes, que se ven demarcacións, que dices, e iso parecen sin sentido, un muro así, outro que se cruza así, e son prehistóricas. E polo que dis, senón, porque vamos, eu sempre, salvo, incluso despoboados medievais, teño encontrado con nome. E a xente maior, sí, aí decían, ou se chama Cabanelas, pois é tal.
Pero entre as lendas que teñen asociadas que sea unha pista, e se son estruturas prehistóricas completamente esquecidas, porque non deixan sobre o terreo pegada ninguna, nin as detectaron ou non foron vistas, entón sí que dá pé a pensar que pode ser algo prehistórico. Porque se é medieval tamén queda constancia na documentación medieval. Por exemplo, as demarcacións dos coutos e dos mosteiros, collese en latín medieval está, e sempre van por estes lugares, sabes, fontes, arcas, pedras fitas, además lle chaman así, dicen, per arca maiori, xa sabes que era un dolmen, por fonte, non sei que, por pedra, e di o nome da pedra. Son lugares do territorio que ainda hoxe están controlados. Si non aparece eso, que non aparecerá, e que é moito anterior. O sea, que a saber que tedes aí. Bueno, a ver se averiguamos. A ver aquí o capiquete. O da Pedra Vixía será unha pedra de vixianza. Sí. Non sei se se ve o mar desde ali, o que se ve, pero seguramente é de control territorial. Ahora sí que deixámoslo. Sí, Sí, deixámoslo. sí. Un placer.